Moi boa xente, hoxe estamos aquí para mollarnos. Hoxe imos facer as nosas predicións do que se ven esta fin de semana, porque chegan os playoffs de ascenso á terceira ref. Pois como decíamos, esta fin de semana temos partidos moi emocionantes porque vanse enfrontar os diferentes grupos, os dous grupos de preferente futgal, grupo 1 contra grupo 2, respectivamente os segundos clasificados xogarán contra o quinto clasificado do outro grupo e os terceiros contra o cuarto do outro grupo. Efectivamente, con volta na casa do mellor clasificado importante. Este playoff é semifinal e final, vale? O segundo do grupo 2 medirase o quinto do grupo 1 e, por outro lado, o terceiro do grupo 1 medirase o cuarto do grupo 2. Deses enfrontamentos sairá unha final. Pois hai dúas finais, aí salirán os dous novos equipos da terceira federación. ¡Qué emocionante! Lembremos a tempada pasada que o Sur arrasou. O Sur arrasou. Acordarvos tamén da tempada pasada, houbo prórroga e penaltis, e hai prórroga e penaltis este ano en todas as rondas. Sí, que ascendeu o Cambados o ano pasado. Quen foron? O Cambados e o... Cambados Céltica contra o Belus. Sí, señor. Contra o Beluso nunha tanda de penaltis completamente histórica. Sí, moi ben. Polo mala que foi. Sí. Pois imos a contestar dúas preguntas. A primeira, quen pasa a semis de cada lado? Hai 4 semifinais. Imos empezar pola semifinal 1, que é o Portonovo, segundo clasificado no grupo sur, contra o Órdenes, quinto clasificado no norte. Con quen vas? Eros López. Pois eu vou ir co Portonovo. Creo que o Portonovo ten moi bons nomes, como Lezcano ou Queco Bentín, con 13 goles cada un. Creo que teñen un gran equipo, un final de tempada moi bon. Mira, eu penso que van pasar, que se van impoñer. Sí, eu estou de acordo. O Portonovo, de feito, pareceme un equipo complicadísimo. Só perdeu 2 partidos este ano, natural, que foi contra o Ontela por 1-0. E o último partido perdido polo Portonovo foi contra o Pontevedra B, líder xa ascendido en febreiro. Polo tanto, o Portonovo chega ca frechiña para arriba. Eros, ti mencionabas a 2 futbolistas de Minso, que son Lezcano e Queco Bentín, pero é que hai moitísimo talento. Non sei ti como ves, Abraham, os nomes que hai por aí apuntados, É que isto... Os nomes, a verdade é que non só é completo na ofensiva, tamén ten a un todoterreo como Eloi Rosal, ten desde a media punta a Moncho, que ven do Villalonga, ten nomes e, sobre todo, ten equipo. Os irmáns Barbeito. Irmáns Barbeito. E o Portonovo, a verdade, compre destacar que esa primeiro treito de temporada non lle saíron nada ben as cousas. De feito, hubo como un punto de inflexión, máis ou menos a mediados de novembro. Chegaron a encadear entre 7 ou 8 vitorias consecutivas, non lembro ben, pero empezaron a funcionar as cousas, deuse coa tecla, e agora o Portonovo creo que chega aos playoff nun punto de forma bastante bo, e parte, evidentemente, sí, como favorito. Eu creo que vai pasar nesta eliminatoria. Sí. O Órdenes de Peri, un equipo que xoga ben ao fútbol, con Mourinho como destacado, o dianteiro Pablo Mourinho, 17 goles. Mou, Pablo, o primo de Mou. No. Pero Mourinho é un xogador de terceira división. Sí, xa leva varias tempadas destacando moito. Correcto. Pero bueno, sigue no equipo da súa vila e do seu corazón. Eu creo que pasa o Portonovo. Eu vou co Portonovo porque é que é moi complicado que agora de repente pois palme. É dicir, pues sabemos que os playoffs son moi complicados, que ao mellor faz un mal partido e penalízate moitísimo. Pero eu creo que vai pasar o Portonovo. Máis fiable que Órdenes. E que a volta na casa, que a volta en Baltar. Credes os 3 que vai pasar o Portonovo, non? Sí. Eu tamén. O Órdenes é moi bo equipo, e ten tamén nomes destacados, que falábamos dos nomes do Portonovo, e joder, o Portonovo dixéchelo tú, solo caeu na segunda volta contra o Pontevedra, ves? Se solo caes contra o líder, contra o Ontela tamén. O Órdenes é un gran equipo que fixo unha gran tempada, pero baixo o meu punto de vista é o máis endeble dos do norte. E non por orden clasificatorio, que eso pode ser un pouco trampa. Claro,
pero sí que non o vexo a nivel do seu A ver, é un equipo compensado, pero non ten... Ao mellor a nivel de nomes sí que é certo que o equipo pois menos notorio, non? A nivel de nomes ten o que sei, Pichu, Roi Rama na parte dianteira con Ferreiro, o zurdo, Iván Calvo, que para min foi o mellor xogador xunto con Mourinho, Alex Sánchez, Diego Martínez, pero creo que sí, creo que Portonovo parte como favorito e creo que vai pasar a eliminatoria. Pasamos a outra semifinal. A semifinal 2, que é unha auténtica bomba. Sí. É un auténtico partidazo. Negreira Lemos, o Negreira que parte ca vantaxe de campo despois de perder a segunda posición na liga regular. Desfeita do Negreira, para Que mí. decir, é que se miden o máximo. Teño explicación. Sí, Para min os dous últimos partidos son unha desfeita porque perdes o segundo posto contra con o Betanzos e o Betanzos vai xogar contra o Antela e ti vas ter que xogar contra o Lemos. E van a ganar 7-0. Vamos desgranar un pouquiño porque verás. hai unha cousa desgrana. Hai unha cousa moi curiosa que é que se miden o máximo goleador da Preferente Norte, que foi Albertiño Freire con 26 goles, e o máximo goleador da Preferente Sur, que foi Fito con 23. É unha animalada. O Lemos que ven con Marquitos nunha xeira espectacular, pese a que perderon na última xornada. Hai ese cambio de adestrador, pero con xogadores como Jounes, como Iñaki, que volve de lesión, como Adri Díaz, Emanuel, con Pablo Losada en portería, que para min é diferencial. Guitián, que sí que está tendo menos minutos, pero está tendo importancia. E foi o equipo que menos perdeu durante toda a tempada no Grupo Sur. Efectivamente. Non sei se no norte, a verdade non o comprobei, pero só 6 derrotas durante o curso. Sí, moitísimos empates. Moito empate foi o que lles perxudicou. Pola súa parte, claro, Negreira con un equipo con Martín Pereira, con Albertiño Freire, con Juan Diego, con Paco, con Juan de Celia, con Fuentes, que me parece un fichajazo. Sí, ainda que xoga Gonzalo, pero claro, son 83 goles, 23 máis que o Lalín. É unha barbaridade o nivel goleador do Negreira. Si é certo que recibe máis goles, pero 83. É que sempre se pode decir que o Negreira caeu contra o campeón da Copa do Rei. Con todo, sí, correcto. Perderon contra Real. Con todo, creo que o Negreira non chega no mellor momento. Toda a segunda volta non foi o seu mellor momento. Parecía que ian a arrasar ao principio de tempada. Sí. Eu creía que iban a ascender directos. Sí. Gustábame, parecíame un equipo xa de terceira. E agora vai xogar as castañas no playoff. Eu creo que as vai perder na primeira ronda. Creo que é unha final anticipada este Negreira Lemos. É moi complicado, sí. Para min son os dous mellores equipos deste playoff. Eu de feito ascendín directamente ao Lemos ao principio de tempada. Eu creo que tamén. Para min vai pasar o Lemos. Creo que ten a Pablo Losada, que son unha eliminatoria deste estilo dache moitísimo. Ten un bloque moi compacto, ten a un home como Iñaki que me parece que é espectacular, e creo que lle van regalar un mesiño máis de competición a Luis, que se retira. Perfecto. Pois eu non estou de acordo contigo, creo que vai pasar o Negreira. Explicación, creo que xogar o partido de volta na casa no García Calvo, creo que vai marcar a eliminatoria. O Negreira é un equipo moi forte na casa, a pesar de que a segunda volta non foi boa e deixaron puntos inexplicablemente na casa, pero creo que o partido ali en Monforte vai ser moi igualado e vai se decidir en Negreira, vai pasar a Negreira. De feito, creo que vai haber moitos goles, tal e como son os dous equipos. Eu tamén creo que vai haber moitos goles por unha parte. Queres que van quedar? Bueno, non nos imos adiantar. Eu creo que pasa o Negreira. Súmbome ao barco do Negreira, que non un barco, é un transatlántico, como xa temos comentado. Era un equipo que a comezos de temporada víase un auténtico equipazo, un equipo que tú dirías podría estar perfectamente xogando en terceira federación, a nivel de xogo, como era o conxunto, como se estruturaba, e o sorprendente foi o que pasou despois. Ese virse un pouquiño abaixo, comentábamoslo antes, a derrota contra o Lalín, que parece que é un punto de inflexión para os dous. Un comeza a creso, outro comeza a ter dúbidas, e de repente chegan derrotas como por exemplo contra o Dubra no García Calvo 2-3, e a deixarse puntos o mellor en campos onde a priori non había que deixarse se queres competir polo liderado.
pero creo que agora que chegan os playoff, ese feito de ter esa espiniña cravada vailles axudar, vai ser un factor de motivación para derrotar e pasar esta eliminatoria ante un Lemos que eu creo que é o peor rival posible para Totalmente. Por eso creo que cometeron un gran erro. Envenenado. Cometeron un gran erro nas últimas dúas xornadas. Igual non é un erro. Evidentemente porque non o fixeron aposta, non, pero tes que ir a morrer, seguro que o fixeron, pero hai moita diferencia. Dádese vos conta do Betanzos onde está situado, onde está o Negreira agora noutra parte do grupo, do cadro. Eu creo que hai moita diferencia. E se chegan á final, como decimos Timo e Sego ahora, vanse enfrontar ao mellor ao Portonovo, que é o equipo que máis perigoso quizáis dos playoffs. Pa min os dous, non? Pa min do sur, sí. Lemos e Portonovo, o sea, eu o Portonovo incluso un punto máis. Eso, pasa o Negreira, creo que o Lemos valle, sobre todo na Pinguela, valle poñer as cousas moi difíciles, moi igualado, pero tamén un equipo que baixe un pouquiño o nivel fora da casa. E como dicías tú antes, esa volta no García Calvo pode ser o partido onde o Negreira deu o espaldarazo definitivo. Perfecto. Mou? Imos ver o mellor Negreira. Si ves o mellor Negreira, non hai rival na preferente que se lle poña por diante, perdón. E vexo un camiño de rosas. O sea, o partido vai ser de Albertiño Freire e Joel Lagares, non? No medio do campo. Aí vai estar o partido. O de Martín Pereira ou de quen sexa, é que hai tantos. Creo que arriba. A min gustame moito a pólvora que ten o Negreira. Hasta aquí hemos llegado. É moita. Pero vai co Lemos, vale. Pasamos creo que infravalorado es un pelín o Lemos. Para nada, para nada. Lemos, Raro. Sí, pero no, Lemos é un equipo. Eu creo que vai estar moi igualado. Hai moitos arreando tamén nese equipo, pero o que me fai decantarme é a volta na casa do Negreira. A min é diferente. Sí. Bueno, vale. Pasamos á semifinal número 3, xa é na outra parte do cadro, e é o Betanzos, segundo clasificado no Grupo Norte, contra Antela, que se meteu aí, empataba puntos co Lemos, precisamente, como quinto clasificado. Unha sorpresa que algúns xa vaticinamos ao principio de tempada. Meu campeón a mosca. Meu campeón a mosca. O Antela é un equipazo, mo. Betanzos Antela, Eros. Pois a ver que equipazo de Antela. Perdón. Eu creo, claro, é que o Betanzos ven ca flecha ultra para arriba, o sea, non comezaron ben a tempada, que estiveron aí na media táboa tal, pero a segunda volta é unha barbaridade. Bueno, así se puxeron a ti, e levan moito en playoff, Sí, pero ainda foron escalando cuarto incluso máis, tal, claro. Pero ata chegar aí a ese segundo posto, é que 22 goles en contra. Sí, ese foi o dado que me chamou a atención, que é o equipo creo que menos goleado de toda a preferente, e non me extraña porque 22. Pero esos nomes sí, é un equipazo. É bestial. Teño que confesar que non me fixara que puiden infravalorar. Sí, porque eu lembro hai uns meses dicir que o Betanzos iba a ascender e recibir burlas pola túa parte. Como? Que dis? Quero que saques mama. En que vídeo? Sí, home. A mí cagáchela. Te digo, vou buscar o sea, que busque e que cho envíe. Si non o sae neste vídeo é que é mentira. Insertamos o corte. Sí. Non existe ese vídeo. Veña. Acepto eso. Que te cando dixeches que iba a ascender o Betanzos e eu burleime? Como eu vou burlar? Xa hai. Acepto eso. Vale, busca. Pásale a Darío. E despois o Betanzos. Ollo co Betanzos, Vale. Pola parte do Antela, outro dato chulo, 48 anos sen xogar a promoción. Correcto. Animalada. Sí. Eu creo que vai ganar o Betanzos. Estuveron en o Antela chegou a estar en terceiro, o Antela. Creo que non. No. Creo que non. O Antela que como dieros fixo un ano histórico. Tremendo. É un ano espectacular. Tremendo. Inesperado. Creo menos pa cabo. Creo que non vai dar competido contra o Betanzos. Probablemente en Xinzo sí. Probablemente sexa un resultado corto. Pero creo que en Betanzos decides eliminatoria. O Betanzos ten un equipazo. Temos apuntado nomes con Claudio Corbillón, o míster ao mando. Pero Raúl Pita, nomes que descubrí incluso deste ano, como Pita ou André Poses, Alberto Alera e Ángel xa máis contrastados, Pedro Couce que marcou 10 goles dentro do medio centro, defensa que decía Eros, 22 goles en contra, normal, Martín da Lama,
que era dos mellores defensores da terceira Futgal, da terceira ref. Lalle, Manu Barbeito, Marco Rodríguez, Martín Lago, unha burrada. Eu vou co Betanzos. E creo que é fácil, Claudio Corbillón é a mezcla, si mezclaras a Claudio Giraldez e a Corberán, saliríache Claudio Corbillón. Eres un fenómeno. Sí. Bueno, algo así, pode ser. Abre ti. O Betanzos. Pasa o Betanzos. Aquí. Pasa o Betanzos. Con todo isto, o éxito e os meus parabéns ao Antela, porque a campaña que fixeron vindo de ascender o ano pasado é de moito mérito, sabendo tamén os xogadores co que conta, ten un equipazo feito con rapaces da casa, sei que están facendo ben as cousas na canteira, un equipo dunha vila ao final de 10.000 habitantes e que ten a todos os seus equipos de inferiores en categorías autonómicas, é dicir, en preferentes, Futgal, etc. E, bueno, pero creo que ata aí chega a súa aventura, non por eles, que eres un auténtico equipazo, pero que che toca bailar contra a máis fea do norte. Teñen a base en preferentes? Teñen, sí. É que teñen a base en preferentes e é eso, ten moito mérito moi ben as cousas. porque dende sempre Xinzo foi un pouquiño non a asaltada, por decirlo de algún modo, a nivel de xogadores. É o que iba a decir, Sempre lle roubou canteiras como Pabellón, como Ourense Club de Fútbol, Unión Deportiva Ourense. Era raro que eses rapaces que destacaban quedaran nas inferiores do Antela ata, bueno, escolas deportivas Concello de Xinzo, pero que están vinculadas evidentemente co Antela Fútbol Club. Pero era raro que permaneceran ali no equipo ata xuvenís e bueno, parece que está cambiando un pouquiño a dinámica por eses ascensos e veñen xente moi boa detrás aos que xa coñecemos, aos Charlie, a Carlitos, o Rubio e logo que son complementados por Xavi Lamas, o Capi Pedro e xente que fichou este ano como Nico Perucho. Aura, para min Aura, Nico Perucho, xogador de terceira división. É un Enzo Fernández. Verás. É un Enzo Fernández. Argentino, non? Sí, argentino. Tatuaxes, aí medio centro defensivo, verás. Volante. Eu digo terceira división. Pero pode ser. Pero é que o Betanzos sí que é un equipo que vai ser de terceira división. Vale, Betanzos. Betanzos fácil tamén. Non queres dar máis explicación, non? Vale. Pois pasamos á última semifinal que non lles van meter un gol. Como? Non lles van meter un gol. Pode que non. Bueno. É un equipo moi pouco goleado, Betanzos. É complicado encaixar, sí. Atio Santirso, un partido complicado tamén de vaticinar. Eros. Isto acaba 0-0-0-0. O sea, son dous equipos moi rocosos, moi duros. Partido de ida no monte, que campo pequeno, dureza. Creo que o Atios a volta na casa, moito cuidado. Además, un campo grande. Sí. Son parecidos. Son moi parecidos. Sí que é verdad que o estilo de equipo. o que fai estilo de club. O que fai Fabio ano tras ano a min pareceme espectacular. O sea, como está construindo, como construiu un equipo no Santirso. É verdad que lle falta, daronlle tempo, sí, tamén, e iso leva a construir un equipo. Faltalle esa guinda de ascender a terceira ref para un traballo que xa é de 10. Pero creo que non vai ser este ano. Creo que esa volta fora da casa, además nunha eliminatoria, creo que vai ser bastante pecha. Creo que lle vai favorecer o Atios. Sí, pero estou vendo que non o tiñas moi claro, Non o tiña claro. Eu vexo a min era eliminatoria máis igualada. O Atios estivo moito tempo de líder. Sí, no grupo sur. Pero ven moi desinflado para min. E se chega a durar máis a liga, eu creo que nin se meten en playoff. Fijadevos o que vos digo. E os Santirso incluso son duros, tampouco. O Santirso sí. E iso que se lesionou Casariego e demais, pero ficharon a Rafa Mella, ficharon a Mauro. Eu creo que se reforzou ben o Santirso. Eu creo que pasa a Santirso. Abra. Vas justificar algo máis? Non creo que para Santirso, a pesar de que vai ser moi igualado e evidentemente pode pasar calquera cousa. Son dous equipos moi bons. Uno o que dice Dani Cabo, para min pasa o Santirso. Para min era eliminatoria, é a eliminatoria máis parella nese senso, porque creo que os dous equipos teñen un estilo de xogo que se poden anular mutuamente, porque é como mirarse un pouquiño nun espello. Pero o Santirso ten un factor que incluso creo que os vai motivar, que é esa Copa Coruña, que se xoga
este xoves. Sí. Bueno, probablemente xa se cando... xogou. Sí, xa se xogou. Deixaremos aquí se o Santirso foi o vencedor ou non. Riazor, non? En Riazor. Mm. E para min ese factor motivacional de redondear a campaña, pois tamén pasando esta rolda, vailles axudar, vai contribuir moito e vai facer que o plantel de Fabio xogue con enerxía este playoff e creo que por tanto van a gañar esta ronda. Lotería dos penaltis para min, por certo. Sí, Sí. Hai un dato aquí que o Atios este ano só palmaron na casa contra o Pontevedra B e Portonovo, que foron primeiro e segundo. E xoga moito en contra do Santirso, se non levan un resultado moi positivo do Monte. Pois mira, eu a verdade é que a única eliminatoria que vexo igualada. Joder. O Negreira Lemos non está igualado, Para mí está máis igualada esta que o Negreira Lemos. No, para mí no. É a única eliminatoria que vexo sí, igualada. Tamén creo que vai ser a penaltis, pero creo que a moneda vai caer para outro. Por lo de Atios. Sí, creo que o Atios vai ser o que vai ser capaz de Pode ser, de pasar e xogar esa final contra o Betanzos. Sí, señor. Vale, Pois pois vamos pas imos finais. cas finais. A final de Eros López, cal sería? Pero A creo mí- que vai haber goles, ollo. Sí, Non creo que sí, sexa eu un 0-0. igual, eu creo que vai haber goles. Eu confío nun bocadillo de cemento. Final de Eros, Portonovo, Lemos. Eu aquí sei que me fai indicar que creo que todos vamos estar de acordo nunha cousa. Eu creo que vai ascender o Lemos. Eu creo que vai ascender pase quen pase do Lemos Negreira. Quero que me saquedes o clip, xente do Portonovo, e que o gardedes e que o teñades moi en conta, porque E do órdenes? E do Que órdenes, falaches del? por si acaso. Creo que o problema que vai ter o Portonovo é que Vai faltar, Sí. A ver, Eros. creo que o problema que vai ter o Portonovo e o órdenes se pasa calquera dos dous é que se atopan na semifinal contra, pa min, os dous mellores equipos deste playoff, é que non ascenderan. Os mellores equipos son o Betanzos e o Portonovo, que quedaron así na liga. A nivel de plantel, pa min, son os dous mellores, Negreira e Lemos. E creo que teñen máis factor individual que lles pode decantar a balanza. E creo que o Lemos ten ese gol de Fito, e ten a Pablo Losada, e ten moita construcción que lle pode dar ese ascenso que soñan en Monforte con volver Eu a das individualidades moi en entredito, bo po Eu creo que o constructor. Portonovo ten tamén boas individualidades. Ten, pero creo que o Lemos ten máis. O Portonovo, home por home, cuidado. O Negreira ten máis. O Negreira ten máis, pero Ten máis na parcela ofensiva. Pero tú sobre todo. eliminachelos, así que sí. Pero para min é que Pablo Lemos. Losada para min vai ser clave. Portonovo, Lemos. Sí. Lemos. Vale. Pasemos ás nosas Lemos finais. a terceira. lemos a terceira, entón. Lemos a terceira. Noraboa, están gafados. Agora non gaño o Lemos na primeira ronda. Bueno, que tal está a Pinguela? Ben, É un campazo, Campazo Pinguela. histórico. Foi o Ourense Club de Fútbol xogar este ano. Sí, sí, Cando non pudo facelo no Couto, entón de Tuzo. Está moi ben. Está moi ben. É un estadio, joder. É Está un moi chulo. estadiazo. Portonovo, Negreira, a nosa final, eu creo que vai estar tremendamente igualado, vai ser golpe tras golpe constante. Creo que vai ser un partido todo o fútbol total e vaise decantar nos penaltis Nos penaltis en Baltar. en Baltar a favor do Negreira. O sea, ti cando hai penaltis, visitante. Así vas, Sí. Así de chulo eres, tío. Sí. Está ben. Facer máis Personalidade. Eu creo que ascende o Negreira. É un equipo de terceira, pero moi igualado, pode pasar, o sea, pode ascender o Portonovo como a nada, é un equipazo. E o Ordes? Creo que vai pasar o Portonovo. Creo que Ordes non ten nada que facer. É que está dixendo como con Xente de medo. Ordes, ¿sabes? saca deste clip. Sí, nada, todos son equipazos, pero Sí, creo sí. que vai ascender o Negreira. Vale, perfecto. Non enredemos. Tamén ascende o Negreira pola miña parte nesa final Portonovo-Negreira. 4-0 no García Calvo. Non. 2-0. E ali 1-0 para Portonovo. Sin encaixar o Negreira, No. No. No, En no García Calvo, creo. É sufrindo, Eu creo Sí. que vai ser un Sí, vai. 4-1 en Vamos, na volta teño no García clarísimo Calvo. que vai sufrir o Sí. Negreira. E 5-2 en Baltar a favor Pero do Portonovo. creo que non vai sair o mellor con esa certa vantaxe de aquí e apretadiños un pouquiño atrás van Costalle. sacar o Costalle o Negreira, sí. Xa, pero
Eu creo que o Negreira vai pasar rodillo novamente contra o Portonovo, así como xa fixo contra o Lemos. Vai ser o ascenso máis de calle que se viviu na historia da preferente á terceira división. Tanto a semifinal como a final van demostrar que son o Negreira. Sí, o supercampeón de Galicia. Efectivamente. E van pasar o rodillo pero dunha maneira, pero tremenda. Ahora, tremenda. E vou me alegrar porque eu quero que ascenda o Negreira. Eu ademais. tamén. Tamén che digo, ahora mismo, ida na Pinguela 3-0 para o Lemos, cuidado o clip. Isto vemos, van a ver os do Lemos. Si logo é 0-4 no García Calvo. No, pero eu Pero vexo... de calle non creo. vai ser. Claro, eu vexo un 7-0 no global, Semifinal e final, as dúas. As dúas. Sí, estás Esa foi aí molesta. non te pases. Esa é demencial, pero Teño unha bueno. confianza extrema nese equipo. Segunda final, no caso de Eros, que tes? Betanzos Atios, creo que ascendo Betanzos. Creo que esa solidez defensiva que lles vai dar o ascenso, Sí. o regreso No. a terceira. Eu teño unha final Betanzos-Santirso. Creo que vai ascender o Betanzos, aínda que a principio de tempada dixen que ascendía o Santirso directo. Betanzos, individualidades, equipo moi compacto, moi ben traballado. Quere volver a terceira tras descender, creo que foi hai 2 tempadas. Foi a pasada. Foi a pasada, non? Foi Que descendeu. o Verdugo da U de Ourense. É certo. Pois creo que regresa. É verdad. Regresa pola vía rápida. Os dos partidos. Bueno, pola vía non tan rápida, pero regresa á terceira ref. O Bueno, nin Betanzos. tan lenta, Eu firmaba O tamén. equipo do García Irmáns. É regresar pola AP9. Sí, pagando así un peaxe do playoff. Sí. Bendito. Gustavoche. Sí. Ti, Abra, que tes? Betanzos Santirso tamén, non? Teño Betanzos a Antirso na final. E tiña anotado aquí unha cousiña, pero vou a cambiar. Eu creo que ascendo Santirso. Sí, Pode ser, como a nada. No, claro, poder. O sea, Eu creo que ascende o Santirso porque isto non ten nada que ver, pero lembrei-me aí dunha cousiña do moito que sufriron nos cuartos de final da Copa da Coruña no Monte. O Betanzos. E baseándome un pouco no que tamén comentaba antes Eros, de que non é doado xogar nun campo onde sabemos que o Santirso o ten mallado, onde sabemos que é moi complicado sacar algo positivo, creo que van intentar amarrar algo na súa visita ao... Bueno, claro, eso é na volta, pero creo que na ida o Santirso podelle dar unha pequena sorpresiña e como dicía antes, que o marcador logo na volta xa non pode ser remontado. Pode xogar a favor incluso xogar o primeiro partido no Monte ao Santirso. Pode ser un bo carpetazo. Fixadevos, É que Pues eso é un debate que hai que abrir un día, Si é mellor xogar a ida na casa ou a volta. Eu, pa min, cada vez máis a ida. A ver, si que é certo que na ida, o sea, na volta pode xogar prórroga incluída. Sí. Eu para min o Santirso e volvendo a facer a diferenciación, pareceme esta tamén a final máis igualada. Creo que o Negreira vai ascender do outro lado e non vai ter tanto problema. O Portonovo, cuidado, rapaz. Vale, non. Estamos dando unha de clips ao Portonovo para que faga un edit espectacular. 7-0. Outro, 7-0. Non van parar de meterlle zoom a Mou, en plan, 7-0. E mo que tamén ten Betanzos Atios. De feito pode ser o anuncio do Portonovo para o partido, poñer un os clip de nosos Mourazos. vídeos. No, é que a verdade, o Portonovo, que eu non teño nada en contra vos, ollo, pero... Que che fixo Diego Dadín a ti? Nada, ademais é unha vila que me gusta, pero Que porteiro. ao principio de tempada descendinos, tío. É verdade. Pois mira, pois ao mellor a gafada de Mou de descendelos, de ahora decir que van perder 7-0. Igual non está jugando contra Gafe. Atención, porque pretiño dali o ano pasado foi a do Cambados de Cabo. É verdade. E acabaron subindo. Así que moito cuidado. É certo. Ollo, Descendiches o Cambados. Sí. E logo nas predicións dicheslle cera tamén. Sí, e ao Santirso o ano pasado. non falemos disso. Bueno, a miña final é Betanzos Atios. E eu creo que van subir os dous do norte. Como ano pasado, Ostras, Ao revés, exactamente. E sí, creo que o Atios, baixo o meu punto de vista, perdeu a Liga. E non o vexo capaz de competir contra un equipo como é o Betanzos. A palabra equipo se asusta bastante. Equipo con individualidades tamén. Un gran equipo. Gran equipo. son o único que sube a un do sur. Pode ser. O Lemos, que tampouco é tan do sur. Efectivamente, querolle dar a noraboa a órdenes e a Antela polo ascenso.
Ojalá, Eros. Porque Agora foron os únicos equipos que non metimos nas finales e que non nomeamos. No, sí que nomeamos, pero... non enredes máis. Vamos a deixarlle a xente que dé a súa Pero opinión, parabéns, rapaces. Que- Este ascenso é nos. que nos metan cera, que den as súas opinións, que poñan as súas finais, Que den like, si nos que nos equivocamos, que den like, o que ti queiras. Que den like, que nos sigan, que se suscriban. Cantos likes? Pon unha cifra. Non Veña, vai chegar. Atrévete. Cantos mereces a camiseta do 30. Esta camiseta do equipo que fixo 12 de 12 se salvou. Eso é. Tío, ti, 12 likes. Eu digo 13 likes. 150 likes. Veña, eu confío nos furiños. É verdad, 150 likes. 150 likes. Vai Veña, ter máis ala. dislikes este vídeo, porque nos estamos mollando e a xente non lle gusta as veces. Bueno, Xa verás Non se como vende, vai sí, haber sí. likes do Portonovo cando acabe e ascendan. bueno. Veremos que pasa. Nos playoffs sorte a todos os equipos galegos. Sí. Estaremos contentos pase o que pase, a verdade. Sí, a verdad. E nós aquí seguiremos, como sempre. Falando do fútbol, Que máis? Nos gusta.